nós somos Dante, unha poetisa do século XIII. Na realidade, Dante era un home, pero nesta historia non lle imos dar moita importancia, vale? Bueno, nacín en Florencia, que forma parte da actual Italia. Escribín a Divina Comedia. O cadro que vedes aquí chámase A Mesa dos Pecados Capitais, pintada polo Bosco, un pintor holandés que naceu cara a finais do século XV. Se vedes, ten 4 círculos nas esquinas que representan a morte, o xuízo final, o inferno e o ceo, ou gloria, ou como queráis chamar. No círculo do centro pon coidado, coidado, Deus todo o ve. É dicir, é unha advertencia para que non se cometan estes pecados. Tamén vos direi que ten esta forma porque se pensou para ser unha mesa. De aí que se chame Mesa dos Pecados Capitais. Para poñernos un poquinho en contexto despois desta intervención, direivos que o purgatorio, que é o lugar que vamos visitar nós, é onde se limpan as almas para poder ir ao ceo. Sen máis, nós imos vos guiar a través do purgatorio, igual que Virgilio, un poeta, nos guiou a nós no seu día. Bueno, agora vou vos presentar a envexa. A envexa é o desexo descontrolado por algo que outro posúe. Está representado pola cor verde, pola bile e polo lobo. Na imaxe podemos ver que un rapaz dalle unha flor á rapaza. Cada can ten o seu propio oso, pero ao mesmo tempo están envexando do veciño. Que o veciño tamén está envexando o falcón da muller. O falcón era unha gran posesión nesa época. E á dereita do cadro podemos ver un personaxe que está representando un refrán moi típico que é a envexa rompe o saco. E sen máis dilación, deixo-vos. Ola, e ti quen és? Ola, eu son a Glauro, a deusa da pedra. Quere dicir que metade do meu corpo está convertido en pedra, xa que estuve cun deus, o cal non podo nomear. Pois eu son Salieri, un compositor italiano de música clásica. Tamén son director de orquestra e profesor. E contame, queres saber algo de min? Sí, quero saber que pasou coas túas irmás e por que morreron. Bueno, unha historia moi larga, pero explicareixa. Fai uns anos atrás, miña nena tiña tivo varias cativas, incluída eu. Eu sempre fui unha favorita, ata que naceron elas. Cando naceron elas todo cambiou. Era incomprendida da familia, non me querían, non me facían caso. E con tanta envexa por dentro, decidín facerlles unha pequena malicia. A cal foi coller unha pedra xigante e lanzarlla para que morreran. E de feito, así foi, elas morreron, pero eu volvín ser a favorita. É moi chocante, creo que podías haber solucionado de outro xeito. Agora dime, queres saber algo de min? Sí, quero saber, cales son esos rumores tan sospeitosos que ti tes con Mozart? Que eu son inocente, de verdade. No final do xuízo botaron a culpa. Eu a moza non lle tiña envexa, de feito admirado. Seguro que non lle tiñas envexa, entonces quen fixo todo ese trama para facerche mal a ti? Foi Milos Forman, inventou todo iso Mamadeus, unha firma moi exitosa. Bueno, supoño que temos que deixar tanta envexa, pero... Ti segura que non eras envexoso con Mozart? Que eu son inocente, de verdade. Seguro? Que sí. Bueno, teño outra dúbida. Dime, agora que che sucede? Por que tes os ollos así? É a miña condena, xa que o ser supostamente envexoso, o cal non son, estou condenada a levar cilicios e os ollos cosidos. Ou non o ves? Agora podo preguntarche algo. Sí, contame. Que te xenerou a envexa? Xenerou oxitocina, quere decir, unha hormona do amor a cal me xenera celos e a envexa. E tamén xeneroume a dopamina e a adrenalina, a cal afectou as miñas redes neuronais. Pero bueno, a todo isto, non crees que vai sendo hora de despedirnos? Encantada de conocerte, Agrauro, vémonos. Igualmente, Salieri. Aquí estamos coa parte da gula, que como se ve na imaxe, pois é o exceso de apetito. Está asociada á cor naranxa por ser unha cor excesiva e por estimular o exceso de apetito e tamén ao corpo. Vale. O que vemos na imaxe é por aquí unha muller que está traendo máis alimentos. Por aquí hai un neno que, bueno, está obeso, pero está pedindo todavía máis comida. Este outro que está comendo desesperadamente, igual que a este que, bueno, está bebendo ansiosamente tamén. Vale, aquí hai un gorro que representa o... bueno, é un obxeto
prestixioso. Por aquí vemos un pote de licor, e aquí unha salchicha facendo ao lume, e aquí un banquete e un bastón que levan moito tempo tirado porque solamente se fixan, bueno, solamente se centran en comer, entón, pois, non recollen as cousas. Ai, que fame teño. Que ladra só, deixas pasar, home. Eu deixo, pero non se van librar, porque eu son Cerbero, un can de 3 cabezas e cola de serpente, que me poñen as portas do inframundo para que os mortos non saian e os vivos non entren. E eu pregunto, Betty, quen és? Por que estás aquí? Pois eu son Carlos V, fillo de Xana Tola e de Filipe Fermoso. Estou aquí porque a miña vida non foi moi boa. Eu padecín gota hemorroides e debido a isto foi cando comecei a ter o TCA, o trastorno de conduta alimentaria, a ULA. Xa, eu dixenche que consultaras iso nas redes, como canceros empregados para persoas con TCA, como Mía, bulimia e Ana, anorexia. Si, a mí o que me recomendan as redes é deixar de comer os meus manxares, que son vintenas de pratos de carnes, peixes afumados, facer exercicio no meu tempo libre, o que eu non prefiro estar aquí sentada e rascar a barriga. Recomendábame deixar a cervexa, pero estou acostumada a beber e beber litros e litros ao día. O que si podo afirmar é que algúns alimentos que inxiro me producen vómitos. A ti o que che pasa é que tes atracón de comida por comer comidas moi abundantes e rápidas, o que mesmo fixeches que che provoca o vómito. A miña paixón é comer, debido á enfermidade que teño, e aínda con moitas dores, e con mala saúde que teño, non vou deixar de comer o que me é prexudicial. Iso vai che provocar moito malestar e vergoña, xa que o teu objetivo sería estar sano. Intentarei che facerche caso, porque senón esta enfermidade acabará comigo. Si, será mellor que me fagas caso, xa que hai 3 hormonas que afectan a túa mente. E ti, onde buscaches iso? Naveguei nas redes e encontrei que hai 3 hormonas que afectan ao teu gula. Unha é a hormona do cortisol, que incrementa o apetite e está situado por encima do riñón. Ai, si, xa me recordo isto, xa me dixeras outra vez. A grelina é unha hormona que envía señales ao cerebro cando o estómago ten fame. E outra, se recordo ben, era a leptina. É parecida, pero en vez de enviar señales ao cerebro, envías ao hipotálamo. Eu só che digo que as redes sociais vanche recomendar que arte como un calón de beleza, polo que a tecnoloxía en si mesma non é ni boa ni mala, senón que somos nós que a dominamos e non ao revés. Ala, pois seguirei loitando por coller esta comida, senón morrerei de fame. Veña, que siga pensando. Aquí está o pecado da soberbia, que é o desexo por ser máis importante ou atractivo que alguén. Está representado pola cor morada, e o animal, o pavo real e a serpe. O Bosco representou este pecado como unha muller de costas probándose un toucado frente a un espello, que, se vos fixades, está sostido polo diaño. Tamén vemos moitos obxetos valiosos e xoias que representan que é superior aos demais a riqueza da clase alta. Tamén vemos aquí unha mazá na repisa da ventá, que fai referencia ao pecado orixinal, do que seguramente vos falaron algunha vez. Ese pecado no que Adán e Eva comeron unha mazá dunha árbore prohibida, polo cal Deus mandounos ao mundo real. E sen máis, a ver que vos contan. Boas, eu son Adolf Hitler e revivín para volver a conquistar todo o que se me poña adiante. Meteron en esta sala xunto con este personaxe un pouco peculiar, chamado Lucifer. Peculiar, que era decir rico. Mira todas estas horas que tiene un tesoro. No pasado tiven mellores cousas que a ti, territorios conquistados, casi toda Europa, menos España, xa que tiña o meu colega Franco. Expulsei a todos aqueles que non foron da raza aria. Fui un líder. E pensas que todo iso é mellor que o diamante, o ouro, o ferro e o grafeno? Que grafero nin que nada, sabrá Deus que iso. O grafeno ten forma hexagonal, é superconductor e é 200 veces superior aos tanques que usaste de aceiro na Segunda Guerra Mundial. Así vos foi. Vamos a probar se é así. Pois tiñas razón. Ves, a mí eso é mellor que todo o que dices. Pero aposto a que ti non tes o teu propio libro, que fala sobre as miñas propias ideas as cales me levaron a ser quen fui. Chámase Mein Kampf. Non, pero me dá igual, dame igual. Que eu teño unha estrela que agora é o planeta Venus. Pois non sei se sea de presumir, pero teño máis testosterona que a ti. Sabes o que é iso? Sí, desarrolla as glándulas genitales, o pelo, o músculo e a soberbia. E a dopamina sabes o que é? Sí, actúa no cerebro, por iso teño maior memoria e son máis inteligente que a ti. Que é iso do cerebro? Pois o que ti non ten. Veis? Non sabes que dicir porque te estou dicindo a verdade. El
eres un arrogante, vome, pero volverei. Non creo que pode decir con cuidado, pero... Aquí estamos coa luxuria, que a luxuria é o desexo sexual sen amor nin respeto por outra persoa. Está representada pola cor vermella e pola cabra. O que vemos na imaxe é aquí hai unha parella de amantes e dentro dunha carpa que se pecha para darlles intimidade. Nesta mesa hai viño e froitas afrodisíacas. Este de aquí que é un emblema material e por aquí hai instrumentos musicais. Este é o bosco que é o que representa a parexa e estes dous son os bufós que son os que, os encargados de entreter as demais persoas. Queimome! Quen eres? Por que me faz isto? Sabes quen son eu? Ai que sí, o que es Cleopatra, pero eu son Minos, o xueta segundo círculo do inferno, no que se lle asigna a cada alma o seu círculo según os seus pecados. E ti eres unha luxuriosa, o cal un pecado capital, e tes este castigo, queimarte. Por que o fixeches? Porque con todos os homes que me acostaba eran poderosos, e eu pois quería poder. A parte, na miña época, regalábanos aos sacerdotes. Crees que non te mereces? Eres un narcisista e necesitas o poder dos homes para poder manipulalos. Ademais, vas a chamar Merichane da boca dos 10.000 hombres por a túa arte o sexo oral. Non é a miña culpa ter un trastorno psicológico de narcisista e manipulador. Non te olvides de ter sexualidade que é a necesidade activa de ter sexo e dos problemas na vida cotidiana, como cando te pelaches cos teus irmáns a morte por o trono de Egipto. Bueno, e grazas a iso houve a batalla do Nilo, que gañei xunto a Julio César. E que pasou con Xulio César? Como terminou? Pois, a ver, tuvimos un fillo, Cesario, e eu e Julio César só estábamos pois, por a política. E logo o mataron e eu tuve que fuxir con o fillo. E con Marco Antonio? A ver, con Marco Antonio era un amor máis natural, non era tan política. Estivemos 14 anos xuntos casados. E tivestes fillos? Tivemos 4, e logo el suicidouse e eu pois tamén. Bueno, xa está. E como te afectan os hormonas ser luxuriosa? Bueno, preguntas moito, mellor preguntarlle un médico. A ver, non era algo de dopamina? Si, a dopamina e as hormonas sexuais, que son a testosterona e o estrógeno. Vale, xa está, non me interesa máis a túa vida. O teu castigo, veña. Agora vamos explicar a preguiza. A preguiza é o descoido das labores. Non só a falta de actividade física, senón tamén a desgana e o desinterese. Na imaxe podemos ver dúas velas que están apagadas, representando así a desgana. O can ten a mesma actitude que a súa dona, apatía e fatiga. E podemos ver unha muller en actitude de reproche que representa a fe e a obrigación, mentras que outra ignora. Tamén está situado nun escenario interior cunha ventá afora onde podemos ver a xente activa, que é o que se debería facer. E sin máis dilación, deixo-vos cos preguiceiros. Ola, eu chamo-me Partenépole, e son unha serie mitolóxica, ainda que non a que estáis acostumados. Son unha serie mitolóxica grega original, con corpo de paxa e cara de muller. A miña voz hipnotiza os homes e fainos caer na indolencia e na locura. Seguro que sabedes algunha historia de mariñeiros que naufragan polo canto das sereas. Por certo, ti quen eres? Eu son Lucio Aurelio Cobo, fui un emperador romano, fillo de Marco Aurelio. Moitos din que é narcisista e megalómano, e que o meu goberno foi loucura e caos, pero son uns exaxerados. Parece a min que tes moito orgullo, pero bueno, que faz aquí? Fui un pouco perezoso en vida, e por eso estuve aquí co pecado a pereza. Non che creas que me fai moita gracia caminar. E por que eres así de perezoso? Dame moita pereza explicarche, pero bueno. Nada me fai sentir alegría. Teño retardo psicomotor, por iso falo así de dentro. A máis de problemas de sono e fatiga. Fui ao médico e dixeronme que era debido ao desequilibrio de neurotransmisións. Que será iso? Pois neurotransmisores como a dopamina, que fai que fales lento, e o glutamato, que ten a función da memoria. Bueno, eso agora non importa. O importante é que vou ter que caminar para o resto da miña vida. Só por ser perezoso en vida. Bueno, calo sea que entre falar e caminar es tu caso, xa. Si, deixoche que che queda percorrido de pulmón. Vale, esta é a ira, que é o desexo descontrolado da venganza que xorde a través do odio provocando a perda de razón.
Está asociado á cor vermella e ao león. O que vemos na imaxe é unha muller intervindo entre dous campesiños e detrás deles hai unha taberna que está asociada ao consumo de alcohol. Bueno, hai elementos de fogo, bueno, armas de fogo e elementos de desorde mental como este pucho e esta cadeira. Ti sos medianco? Pois claro, eu son Robespierre, en serio non me coñeces? Nací no século XVIII e son un dictador da Revolución Francesa que matei a moita xente coa guillotina, un artefacto decapitador, é dicir, unha gran cuchilla para cortar cabezas. Durante o meu reinado apliquei o réxime do terror, que, pois que non saibais o que é, todo aquel que non me fai caso acababa guillotinado. Ainda que empecé sendo un gran defensor da democracia e da liberdade. Vale, entendo. Pero que faz? Ando por esa no barro como outro penado, non me ves? E por que estás a facer iso? Porque é o meu castigo por ter me traído. Pero se estás pelexando só... O outro penado foi Sobal, xa me estás fartando. Por certo, ti que eres? Eu son un ser mitolóxico grego e teño a capacidade de converter en pedra todo aquel que me mire. Sí, claro, entón diferenciame entre o que forma o corpo humano e o que forma a pedra. Toda a materia está formada por átomos, que a súa vez están formadas por protóns, neutróns e electróns. Os átomos ao juntarse forman moléculas, polo que os átomos e as moléculas non se pode ver no microscopio. Ajá, entón é unha prova? Sí, pero ensinxo despois. Quitei unha foto ao reflexo deste átomo. Logo deixei-no enfriar para reducir o movimento. Iluminei cun láser azul e o átomo de hidróxeno absorbe a luz e logo devolveu. Entón, eso que nos ensinan nos institutos a hacer? Déxame dicirche, Robespierre, que se compramos esta fotografía cos debuxos que nos ensinan nos institutos, vemos que nada ten que ver. Ah, entón os profesores son uns mentirosos. A ver se vou ter que meter algún profesor na guillotina. Reláxate, tes algún trastorno psiquiátrico? Pero que dis, ó, trastorno lateral, ti? Só teño subidón de adrenalina. Home, se unha psicología estás irritando moi fácil, estás tolerando mal a tua frustración, pero que seguramente tienes psicopatía. Pero ti estás tola, só por un pequeno cabreo xa me estás acusando de psicópata. Dime algo máis que o demostre. Pero ti te biches, ó. Estás a matar as 40 personas ao día, non é normal? Home, iso merecía. Bueno, cambiamos de tema. É como morreches? Morri aos 36 anos, na guillotina. Ainda que tiña sarcoidosis, esperaba vivir moito máis. Podes dicir que me mataron coa miña propia medicina. Pero se eres un dictador perigoso... Mira, xa estou farto de contarche a miña vida personal. Ademais, interneches na miña pelexa co penado. Déxame en paz ou te guillotino. Deus, como son o teu trastorno? Venga, bomba. Menos mal, este bicho xa me estaba a fartar. Ahora podeis acercar a ver as células antes de convertirse en pedra, que nos enseñou antes. Sin tocar, que non xa son así por pasos. Agora vou-vos a explicar a avaricia. A avaricia é o desexo de acumular obxectos valiosos. Está representado polo amarelo, polo ouro e polo sol, e pola pega, pois saquea niños de outras aves. No cadro podemos ver dous campesiños sobornando a un xuiz e o xuiz acepta. Na parte inferior tamén podemos ver un libro de leis. E agora deixo-vos con iso. Hola, son Plutón, desde Inframundo. Hombre, son María Cristina de Borbón. Pues estás aquí, ¿cuáles son os teus pecados? O último pecado da avaricia. Que iso? Coller todo para ti. Bueno. Pues estás pegado ao chan. Ai, eso sábelo ti. Bueno. Non será porque xa vas della? Non. Bueno. Na sangue hai moléculas de ferro. E a terra, supostamente, é un imán. Entonces, por eso, a vella que teño aquí ao meu lado está pegada ao chan. Por eso funcionaba a bruxo logo. Sí, funcionaba por iso. Mentre estás aquí non coñeciches a naide, porque mira que levas anos. Ai, si, aún que acumulaba merda na casa. Ai, igual. Solo merda ou acumulaba outras cousas? Acumulaba de todo. Tiña a casa feita un Cristo, el mismo, telarañas... Bueno, cala que me vemo demo, pero sabes por que vos día? Ai, non. Bueno, eu penso que foi por a dopamina, pero como non te sei, non te podo explicar ben, pero será porque ao facelo sentíase feliz, entonces, pues, bueno, eso. ¿Tens algo máis que contar estes rapaces? Non. Pues eu tampouco, así que adiós.